¿Sabía usted que al caos en la Avenida de Portugal o al socavón en Penatrevinca habría que sumarle la obra de Alejandro Pedrosa, que lleva 5 meses de retraso y también corre el riesgo de perder los fondos europeos que la financian? ¿Recuerdan ustedes algún precedente de una constructora que haya publicado un anuncio en un periódico, en este caso en la región, para notificar que suspende una obra como la Avenida de Portugal por impagos del concello? ¿Estamos narcotizados por el sonido de las orquestas que contrata el alcalde mientras nuestras calles principales están averiadas con riesgo de quedarse sin financiación? Las preguntas que usted se hace cada mañana también nos las hacemos aquí. Las respuestas en 15 segundos arrancan Portada. Buenos días, señoras y señores, bienvenidos al programa 2557 de En Portada, un espacio que aborda la actualidad ourensana bajo la mirada, bajo el prisma de nuestros contertulios. Pero antes, como es habitual, repasamos la portada de la región, cuyo titular principal dice así: la guerra de Irán obliga a 32 países a recurrir a sus reservas de energía. Liberan 400 millones de petróleo, la mayor cantidad de su historia, para contener los precios. Otra noticia señala que Inditex vuelve a marcar récord de beneficios. El periódico refleja que Ourense es la segunda provincia con más metros de huerta por habitante, lo que permite ahorrar una media de 537 euros mensuales gracias a la producción propia de coles, judías, puerros o cebollas, entre otros alimentos. Ya en el interior, el diario señala que el concello prevé aprobar hoy el trámite de modificación del contrato y continuación provisional de las obras en Alejandro Pedrosa, que tras sucesivas prórrogas acumula un retraso de 5 meses, lo que pone en riesgo los fondos europeos que la financian. También que el señero Telmiño albergará 15 viviendas, garajes y un bajo comercial. Para analizar estos y otros asuntos, contamos hoy con un dos nosos analistas habituais, Antonio Trontiño. Benvido, Antonio. Bo día. Tamén contamos co abogado e diputado autonómico do BNG, Iago Tabarés. Benvido, Iago. Hola, bo día, Jaime. E por último contamos co presidente da Asociación Agromadas, Manuel Herminio. Benvenido, Manuel. Hola. Sin más demora, analizamos el primer tema del día. De las 3 grandes vías que recorren longitudinalmente el corazón de la ciudad, Penatrevinca, la Avenida de Portugal y Progreso, las 2 primeras están prácticamente inutilizadas. Penatrevinca a raíz del gran socavón que destapó la borrasca Josep el pasado 27 de enero, pero del que habían alertado los vecinos 3 meses antes con un informe fotográfico enviado al concello en el que ya se vislumbraba la circunferencia de la grieta. El caso de la Avenida de Portugal roza la parodia. El pasado lunes, la adjudicataria anunció la suspensión temporal de las obras en un anuncio publicado en la región en el que revelaba la causa: el impago de las facturas por parte del concello correspondiente a los meses de noviembre, diciembre y enero. Más de 8.000 vecinos y 70 comercios están afectados. A esto súmenle la calle Alejandro Pedrosa en o 21, cuya reforma debía estar rematada en octubre. Volvamos, por tanto, a las preguntas del principio, que pueden sintetizarse en una sola. ¿Estamos narcotizados por el sonido de las orquestas que contrata el alcalde y no vemos el bosque de las calles averiadas? Antonio Troitiño. En termos xerais, eu veñome pronunciando aquí últimamente dun xeito que pode parecer catastrofista, alarmista, etc. E con respecto á poboación e ao meu sentimento á capacidade de resposta que ten a poboación, realmente sinto así. Decir, non podo retractarme, non podo volver a decir esas frases bonitas que teñen que decir os que militan
políticamente en organizacións que teñen que acabar sempre con positivismo, diciendo que yo veo de todos modos que hai un futuro prometedor, etc. Eu vexo unha situación francamente calamitosa, pero vexo na sociedade non sendo capaz de facer unha análise real do que sucede no mundo inteiro e nesta cidade en particular. É evidente que falta por facer un estudio xeolóxico e de vertidos na nosa cidade para ver como están os sumidoiros, unha cidade que está enclavada nunha especie de embudo, no que hai seguramente moitos regatos e vertientes que foron cegados no seu momento, que están producindo efectos catastróficos na cimentación, etc. E iso debería de levar aparellado, xa fai moitos anos, un estudio xeolóxico para ver como se encontran as nosas vías e rúas, etc. Atendendo á cuestión de carácter puntual, dunha relevancia capital o estado de abandono no que estamos, é dicir, pois eso, festas e foguetes, insultos e procacidades, expulsar do pleno algunha forza política ou insultala diante da pasividade das demais que siguen sentadas, etc. E de lo mío, nada. Despois eu quería facer, pois, seguramente unha análise que non é tampouco moi populista, pero que non me resisto a facela. Seguimos a estar moi pendentes da política do saco de cemento e o punto de luz. Sendo moi importante todo isto que sucede en Ourense, eu creo que é moitísimo máis importante o estado de abandono intelectual que hai en canto á cultura, en canto ao planeamento, en canto á vivenda, en canto á atención á muller, en canto a todas as cuestións que lle dan relevancia e presencia a unha cidade cando é capaz de recibir unha afluencia importantísima de persoas que chegan a Ourense procedentes de Madrid, de calquer outro lugar, de Portugal, etc. e non hai absolutamente nada que ofrecerles. E é así que os nosos fillos, pois no meu caso os dous que teño, un está fora e o outro tamén. Non hai expectativas de futuro, por tanto, esa é unha xestión de carácter puntual, esa é unha xestión de carácter hidráulico casi, que está pois en maus de un mal soño que teña hoxe pago esta empresa, mañá non lle pago a outra, etc. Estamos ao albur de como teña a noite algún persoeiro. Pero pareceme que o desgoberno vai moito máis alá desa sorte de caos circulatorio ou de vías inacabadas, etc., que hai un xeito de correxilo e é pensando que é o que lle pasa á miña cidade e que é o que eu podo facer para que no futuro non lle pase. Iago. Bueno, é recollendo o guante que dicía Antonio, pois de que os militamos en organizacións políticas temos que ser positivos. O único positivo que creo que podo ser é que penso que cando estamos nesa situación, na situación que estamos vivindo, non só en Ourense, sino en global, é porque algo non estamos facendo ben. Entón, se algo non estamos facendo ben, podemos correxir eso que estamos facendo mal e o mellor a situación cambia, non? Porque eu creo que algo non vai ben, pero a nivel local e a nivel global, cando mellor non se repara o tantas cousas estamos vivindo con absoluta indiferencia, non? Creo que, bueno, estamos vivindo ou vivimos un xenocidio e non pasa nada. Vivimos a extracción de nos guste ou non de un presidente do goberno dun país, non pasa nada. Vemos agora a invasión de outro país, o bombardeo de outro país, e non pasa nada. E despois, no ámbito local, vemos que nos gobernan sin un modelo de cidade, que nos gobernan a base de tweets, a base de enfrontamentos. Hoxe é coa empresa da Avenida de Portugal, onte era cos placeiros, antes de onte era co sector da cultura. É dicir, pero ben, cal é o modelo, aparte de buscar enfrontamentos un de outros? Non existe modelo de cidade. Non existe en infraestructuras, non existe en comercio, non existe en cultura. Bueno, en cultura parece que o modelo é aniquilación, non existe en servicios sociais. Bueno, pois eu creo que as organizacións políticas, as persoas tamén, que vivimos aquí, pois temos que facer unha reflexión do que queremos, non? E despois tamén hai outra cousa, non? Non é que exista un modelo ideolóxico, que o modelo ideolóxico pois debe de ser el nihilismo, sino que existe un modelo de xestión nefasto, porque agora estamos falando de Pena Trevincano, da Avenida de Portugal, que se poden perder, non sei se era 1,5 millón de euros de subvencións públicas, pero que na Praza de Bastos xa se perderon 3,5 millóns da subvención, máis 200 e pico mil dos xuros que houve que devolver. Bueno,
eu creo que os que estamos en política, pero os que estamos que en Ourense, vivimos en Ourense, temos que facer unha reflexión, como tamén os que estamos no mundo, non? E eu creo que tamén depende un pouco do que valoremos todos, porque vemos todos. Manuel. Bueno, vamos a ver, eu da exposición que se fecha aquí en términos xerais estou de acordo plenamente. Recordando un pouco os tempos nos que estuve tamén no Concello, vexo que en Ourense a normalidade asentouse e aceptase plenamente pola sociedade, que ese é o máis triste. Estás aceptando que todo o que é anormal funciona, o sea, este aí gobernando. Acórdome perfectamente de que naquele momento os concelleiros teñamos repartidas unhas funcións e unhas partidas presupostarias que discutíamos antes de elaborar os presupostos, non? E tú que non podías adxudicar ninguna obra se non tiñas a partida presupostaria reservada para esa obra. O cual a mí me chama a atención muchísimo de que se metan nunhas obras como na Avenida Portugal, que levemos casi 7 ou 8 meses con elas, ou máis de 7 ou 8 meses, e que non este a partida reservada para os pagos pertinentes. Outra cosa é que houbera unha demasía, que eso sería unha cuestión aparte, non? Entonces, que sucede? Que eu vexo que neste Ourense, compartindo o que dixestes antes, que está todo manga por hombro, de que os grandes temas están... Eu non sei se é que a sociedade está completamente anestesiada ou vive pensando, non sei, que solamente con uns ascensores ou con unhas xirmas destas nos colocaron por aí, todo está arreglado, porque eu percibo que, sobre todo o Concello de Ourense, o mundo rural do Concello de Ourense, está nun abandono absoluto, non se fai nada que non sea así cousas puntuales, e as orquestas e demais, as orquestas o decibelio festivo, que chamo así cariñosamente. Pero realmente tampouco se fai xestión política, querese decir, se a Avenida Zamora, que sigue sendo propiedade da Xunta de Galicia, e está toda esnaquizada, non? As aceras están todas levantadas, todo por aí. Non sei, un alcalde, aparte de xestionar o que ten dentro, ten que tamén facer xestión visitando os demais entes públicos que están fora do ámbito municipal para conseguir cousas ou non perder subvencións, que é o caso que dicía de vos antes, non? E entonces dá má sensación de que a xente non se acaba de enterar que o alcalde que temos neste momento en Ourense non o recibe nadie, nadie o considera, nadie o medianamente serio o considera para facer un pacto, buscar un acordo que non sexa o de manter a Diputación. É triste, é moi triste. Ourense camiña cara abaixo dunha forma completamente sin freo. Sin freno de ningún tipo. E vamos a ver como acaba isto, pero eu percibo que veñen tempos moi malos e que vamos a seguir en esa decadencia absoluta. Salvo que a ciudadanía e os entes sociales que hai na ciudadanía, as asociacións de veciños que están todas caladas, os arquitectos, os colexios de... en fin, reaccionen e planteen algo en serio. Porque realmente eu creo que vamos cara abaixo. No caso do anuncio da empresa adjudicataria, o anuncio publicado neste xornal en la región, revelaba que a propia empresa asumira os sobrecostes imprevistos na obra, como apareceu amianto nas excavacións, que a propia empresa asumira eses sobrecostes, pero volvendo á pregunta do principio, ti lembras na túa etapa no Concello, ou vos lembrades na vosa etapa política, algún precedente de algunha constructora que publicase un anuncio nun xornal para dicir que suspendía as obras? Non, a ver, para chegar a eso, imagino que petarían a porta do Concello 120 veces. Claro, pero o mundo da empresa é moi cauto, por razóns absolutamente obvias. Primeiro porque depende da institución para cobrar, para que lle fagan a certificación de fin de obra, etc. Pero depende tamén como escaparate frente a outras administracións da súa actitude. Un tipo que ten unha empresa privada non se revela deste xeito porque dirá, oiga, calquera outra institución non me contrata. Quero dicir que son moi cautos. Cando unha empresa privada chega a esa situación, é evidentemente porque agotou todas as vías que tiña de entendemento. E o Concello ten ferramentas moito máis que suficientes para, se tuvera unha diverxencia con esta empresa, acudir a unha das figuras xurídicas que hai para suspender o contrato, etc. Por tanto, é que o que hai é unha cuestión, pero que excede
con moito ao ámbito específico desta empresa. É unha actitude, é unha maneira de gobernar, é unha maneira de estar, de desgobernar, creo eu, máis que de gobernar, é unha maneira de estar na institución. Desde logo non se está desde a institucionalidade. Eu cando falamos de que as calles están mal, ou as beiras rúas, etc., aquelo, cando eu estaba no Concello, era unha cuestión que lle competía a Segundo Alvarado, quero dicir, ao brillante enxeñeiro que había ali, que era o que tiña que saber destas cousas. Le diré, o alcalde e o concelleiro, se se levantaron unhas baldosas, pois repóñanse. Se hai unha vía na que actuar, pois parece que o Servicio de Ingeniería debe de ser o que estableza as prioridades, en decir, oiga, pero a política é outra cousa, a política vai diante decidindo que é o que queremos facer, cara a onde queremos medrar, que tipo de dinamismo queremos introducir na nosa cidade, etc. Para a xestión diaria non fai falta ter políticos que entorpezan, porque o único que fan é facer de colador, frenar, caciquismo, etc. Non. É dicir, a decisión política vai moito máis alá. A decisión política é decidir que plan xeral de ordenación municipal queremos, como queremos que medra a nosa cidade, con que institucións conveniamos, que vías cedemos ou recuperamos para a nosa propia xestión, etc. Eso é realmente o que é a xestión de un alcalde e a celebración de contratos ou de estas historias de axudas europeas, etc. Pero non só estamos neso, sino que as que nos chegan por os cauces normales, pois perdémolas porque non somos capaces de executarlas. Tampouco lle importa moito todo isto, pero eu sí que me fago unha reflexión. Se un alcalde, das épocas en que vos estivestes nos gobernos municipales e eu tamén, tivese unha incidencia deste tipo, estaba, permítanme, cagao, porque non me vota nin Dios. Neste momento isto non me importa absolutamente nada. Isto se cura con 4 tweets, con 2 insultos en un pleno e decir que la culpa é de los funcionarios. A culpa é de os, non sei se deben de ser como 17 ou 18, que se sentan ao outro lado e permiten que eso suceda. Moita máis responsabilidade de uns que de outros, pero en todo caso, eu facía aquí unha análise que é a terceira vez que o fago. Digo, as enquisas propoñen uns resultados moi parecidos. Os ciudadanos non se lles está dando ningunha razón para que cambien o voto, porque ahora mismo hai posibilidade de mudar ese goberno. Se o que vai pasar electoralmente é o mesmo, non hai esperanza ninguna, os ciudadanos votarán masivamente a Jacome, porque se vai gobernar igual, pois que goberne con maioría absoluta. Iago. Bueno, eu creo que hai aí tres cousas, non? Primeiro, e creo que as tres cousas teñen importancia. Primeiro, modelo de cidade. Parece que é unha expresión, un blasón que utilizamos a xente, bueno, que participamos en política, pero non, é dicir, Ourense, que queremos facer de Ourense? Unha cidade amable, unha cidade verde, ou non? Unha cidade dormitorio de Vigo, ou de Valladolid, non? Ou Madrid. Bueno, que queremos? E iso creo que condicionará, o debería condicionar todo o diseño. Despois hai un problema tamén que é de xestión. Queras o que queras facer, tes que xestionar proxectos. E eu creo que, en este momento é un desastre. Unha cousa, porque non existe modelo de cidade, por lo menos recoñecible, e despois porque o que estamos vendo que a xestión do inmediato, a xestión do que falabas antes, eu nunca fun goberno, o que estive no Concello fun oposición, pero é tomar unha decisión e despois ver se tes os recursos para esas decisións, esos compromisos que tes, pois executalo. E despois, eu creo que hai unha cousa moito máis profunda, non? E que me pareceu ver así un pouco de contradicción en o que decía o meu amigo de momento, Troitiño, e é, a cidadanía que quere. A cidadanía que quere. Pode haber un problema de transmitir alternativas á cidadanía, pero a cidadanía que quere. Quere a Jacome ou non quere a Jacome. Outra cousa é, estamos entrando o trapo deste individuo ou desta maneira de actuar, sí ou non desta maneira de actuar, eu creo que tristísima, non exclusiva deste señor, porque, vemos que no Partido Popular tamén se mantén este tipo de actitudes, do exabrupto, da brutal polarización, brutal digo, porque, por os argumentos que se utilizan irracionais e falsos en moitos casos, isto está coallando ou non está coallando. E despois hai unha cousa, nós acreditamos que o pobo é que máis ordena. Eu non creo que a cidadanía estea anestesiada. A cidadanía vota o que quere votar.
Outra cosa é se lle damos argumentos para a reflexión, se lle damos argumentos ou entramos ao trapo do insulto, da banalización e da frivolización, de non ver que ten relación o que votas co que vives. Si votas baixadas das pensións, si votas privatización dos servizos públicos, despois terás que o mellor aguantar coa enfermedade que te deu, como dicen en Estados Unidos, unha enfermedade que sea curable e que me poda pagar. Pois o mellor caminamos cara a eso, caminamos cara a un mundo de tuit e de falta de servicios sociais e de odio en lugar de racionalidade, porque o mellor nos conducen a eso e o mellor nos deixamos levar, non? Manuel. Vamos a ver, eu percibo, podo coincidir, ou coincido na maioría das cousas que se din aquí, pero percibo nunha cuestión que son as organizacións políticas. Quérese decir, aquí chegou ao poder un señor que non ten unha organización política, que é un señor, el, que decide como lle parece, como lle dá a gana. O sea, as organizacións políticas teñen moitos defectos, como todas as organizacións que hai na sociedade, pero hai un grupo de personas, discutes un proxecto, mira, se hai diferentes opinións, pero aquí entramos en Ourense, ahora falamos en Ourense en concreto, e tamén un pouco que está pasando no mundo, porque ten algo que ver. En Estados Unidos entrou un señor que parece ser que non é organización política, senón que é o que decide unilateralmente, non? Pois aquí en Ourense temos un caso parecido. O señor Jácome dixo en certa ocasión que ele admiraba, que se consideraba un pequeño Trump, ou algo así, parecido, non? Entón, quérese decir que el decide, aí non hai organización política, aí non hai reparto de competencias, senón hai que decido eu e que se fai. E se o que decide el é unha persona que é un lenguaraz, que é unha persona que solta bravatas e cousas, pero que detrás non hai nada de nada, eu entendo, non acabo de entender como a sociedade non percibe eso e non se dá de conta. Por eso decía antes que a sociedade está un pouco anestesiada ou como que irades chamarlle, non? Por qué? Porque se non é capaz de distinguir eso, vamos a ver, nunha asociación como a en Seixalbo hai 15 personas nunha directiva que discuten o que queren facer e hai unha mínima idea do que se quere facer, non? Pero que aquí en Ourense vamos parche con parche. A única idea que ten este señor eran ter, en cuanto a cultura, orquestas e cerrar os sitios máis importantes que había, banda de música, o museo, etcétera, etcétera. Non haber ningún tipo de outro tipo de cuestións, nada máis que pagarlle as festas ás asociacións e pagarlle as cousas no entroido, estas historias por aí. E logo despois unhas cuantas escaleiras, pero non hai ningún tipo de proxecto de cidade, non hai ningún tipo de idea de nada. Levamos máis de 15 anos sin plan de ordenación, co plan de 1986. Pero tampouco protestan os empresarios ou a xente da construcción que debían estar reclamando unha serie de cuestións, non? Bueno, pois tampouco. Entonces eu que percibo, por moito que me digades que se lle explica a xente, eu que percibo que estamos camiñando indirectamente que hace unha especie de caudillismo, un caudillismo barato, pero que está aí e que realmente o que vai estar arrastrando a xente. Eu voto a Jácome, non voto un proxecto, non voto a Jácome. Jácome, os seus concelleiros fan o que lle diga el, non teñen autonomía. Eu cando estuve no concello, os concelleiros teñemos certo grado de autonomía. Tiñamos unha partida presupostada asignada a cada concelleiro e naquela área o concelleiro traballaba el e sabía as partidas que tiña e o que podía axustar e o que non. Bueno, aquí me dá a sensación de que todo está manga por hombro e que espero que algún día salgan as luces as contas do concello a ver que clavo nos deixa este señor, a ver que clavo nos deixa. Onte o xornal La Región publicaba La Molinera, espejo de la era Jácome, de 1000 científicos a edificio fantasma. Los últimos integrantes del equipo de ingenieros cesarán su actividad el próximo 5 de abril con el futuro del edificio en el aire. A carón desta información, o xornal tamén publicaba outros casos de espacios vidos abaixo. Piscina termal e centro das Burgas, cúmplense 6 anos de peche, Museo Municipal, a cara visible da desidia cultural, oficina de turismo, nin información, nin café, un ano despois, espazo, Lusquiños, aniversario, baixo chave do espazo juvenil.
Pudestes haber incluído a cadea, pudestes haber incluído o Xardín das Burgas, o espacio aquel que hai ali ermo, a cárcel. Podemos incluir toda a zona histórica da cidade que se está caendo, e podemos a todo eso decir que hai subvencións, que hai líneas de axuda da Unión Europea, para que todas estas cousas que están esmorecendo puderan estar de outro xeito, e hai cidades nas que están de outro xeito, verdad? Por tanto, se están así, é sencillamente por algo, pero eu vou seguir entusiasmado ca ciudadanía, vou seguir entusiasmado ca ciudadanía. Mira, cando hai unha democracia, e aquí desgraciadamente durante 40 anos, pois a ciudadanía daba igual o que pensara, casi millor que non pensara nada porque lle podía caer un pau. Pero cando hai unha democracia e pasan estas cousas, a responsabilidade está nos ciudadanos. Se a ciudadanía quere seguir bailando, se os mozos queren empezar a pensar que o franquismo foi unha cousa fantástica, se os mozos están pensando, algúns, eu creo que hai unha polarización social tremenda, non? Eu creo que iso é un dos problemas, pero están pensando que a situación da muller nos está prexudicando aos homes, etc., chegaremos a esta situación. A realidade obxectiva é que eso está a pasar e que ou somos capaces de reaccionar e darnos conta que o feminismo non nos perxudica para nada aos homes, a igualdad sempre é positiva para todos, estimularános a todos, etc., ou chegamos á conclusión de que coa democracia salvamos a situación dunha sociedade e votamos con responsabilidade e penalizamos a quen goberna ou desgoberna deste xeito e penalizamos a quen consinte ou apadriña este tipo de gobernos, ou non hai futuro. Eu, neste momento, seguirei enfadado ca ciudadanía porque me parece que está comportándose dun modo inadecuado e está facendo que Ourense este nunha situación de desgoberno e caos total. Algúns, incluídos os titulares deste periódico, empeñámonos no contrario, pero de momento parece que con pouco éxito, haberá que perseverar. Iago. Podemos seguir sendo amigos, porque estou totalmente de acordo co que acaba de decir Troitiño. Eu creo que sí, que creo na responsabilidade do cidadán. O cidadán é unha expresión de un ser que ten dereitos e que ten obrigas. E como tal ten responsabilidade, ten que responsabilidade de saber os actos que ten e as consecuencias que ten os actos que realiza. E, bueno, pois hai que distinguir, e hai que decidir o que queremos. E claro, se realmente estamos, pola razón que sexa, que aí sí que o mellor as organizacións e asociacións sí temos algo que decir, pero pola razón que sexa, votamos a favor da privatización da sanidade, despois sexamos consecuentes, e cando estemos doentes non teremos quen nos atenda e quen nos cura. Si votamos a favor de un modelo pois que o que sementa é a discrepanza, o odio e todo eso, bueno, pois non nos extrañemos que despois realmente estemos mirándonos mal e bofetadas con nosos veciños. E eu creo que a cidadanía ten que ver se determinadas expresións lle representan e está a gusto con elas, do noso alcalde ou de outras persoas que non son o noso alcalde. En este momento estou pensando en persoas realmente porque as padezo dentro de PP na Xunta de Galiza no Parlamento. Se nos gustan, oigan, e tamén do Bloque, que seguramente no Bloque tamén temos ou teño manifestacións desafortunadas ou no PSOE ou noutras forzas políticas. Pero eu creo que temos que ser a cidadanía, os cidadáns, as cidadás temos que ser conscientes do que queremos, do que nos gusta e realmente do que nos representa. Se este señor, esas manifestacións de odio cos placeiros, porque todo eso non é tan improvisado, de odio contra os miluchos, contra os placentos, contra os comerciantes, contra os nosos veciños. E despois é curioso, non? Que lle chama ocupas e despois vemos que, por exemplo, cando foron o Nadal, o Parque de San Lázaro estaba todo ocupado por chiringos que non tiñan nada que ver con Nadal. É dicir, bueno, é un espazo público, nin con Ourense, é dicir, pero a que estamos? Eu creo que é moi importante, por exemplo, defender o comercio local, que é algo que está en vías de extinción, non? Pero bueno, si realmente nos representa e nos gusta ou non, pero eu, para non liarme máis, o que decía Troitiño, a cidadanía é maior de idade, somos maiores de idade, somos soberanos para decidir e somos responsables do que votamos.
Manolo, Vamos a ver, tes que pechar. Sí que somos soberanos para decidir, pero a veces estamos... É responsáveis, É responsable, pero é que a veces as decisións que se toman en política non se ve a inmediatez da parte negativa tan pronto, sino que se tarda un pouco tempo e despois un dice, encóllese do menos, non. Mirade, cando chegou Jácome a alcaldía en Ourense, o primeiro que fixo foi eliminar os volardos. Non sei se vos acordades deso, porque dixe que os volardos eran os culpables que polo casco vello non houbera mobilidade económica, etcétera, etcétera, de comercios. Ahora, non deuse de conta que o do comercio vai moito máis alá que a situación do Ourense, que o pequeno comercio está ferido realmente porque foi as grandes áreas se lo comen todo, non? E agora pon cámaras, o sea, hai unha contrariedade grandísima, pero a xente, por que non pensa un pouco e racionaliza? O mellor é que sabemos, é que nós, vendo sobre todo na xuventud, non supemos explicarlle como se chegou a esta situación, a unha situación anterior de servicios, de un montón de cousas que había, que hai, e non supemos explicarlle, pensan que todo que é o do ceo e agora, como se sinten un pouco incómodos, dicen, no, pero mira, este me lo castigo e voto este outro, sin saber a quen voto, ni moito menos, non. Esta é unha situación de que a sociedade vai a unha velocidade de vértigo bastante grande e a veces non dá tempo para racionalizar e pensar. Temos tantas cousas que nos entran por todos os medios que non dá tempo para pensar. E a xente xoven, pois non é aquela xente xoven que cando queríamos sair da ditadura quería facer cousas. O esa xente xoven xíntese moi cómoda e a veces non analiza nada e, bueno, pois equivoca a dirección do seu voto, pero que depois de darlle un tempo pagará o caramente, claro. Pero é así, é unha sociedade neste momento que non ten tempo para mediatizar e racionalizar a información e pensar un pouco con sentidiño común, non? Eso para min é o que vexo máis. Pois con esta reflexión de Manuel Herminio pechamos hoxe o En Portada. Non esquezan que poden seguir minuto a minuto o que ocorre na nosa cidade, na nosa provincia, no mundo, que sigue moi convulso, desgraciadamente, na web de la región.es. Agardolles aquí mañán ás 11:30 horas. Moitas grazas por seguirnos.